E xa chegou o Entroido. Esta fin de semana arranca en Xinzo de Limia o ciclo festivo máis longo de Europa co petardazo e o domingo xa é o fareleiro. Cristina. Un día, John, as cantas horas é o que falta para que arrinque oficialmente o Entroido aquí en Xinzo de Limia, tal e como marca o reloxo da conta atrás. Chegará a cero mañá ás 12 da noite e esta praza que agora está baleira, a Praza Carlos Casares, estará a reventar de xente para celebrar o petardazo que marca o inicio oficial das festas. O domingo fareleiro. Os veciños só piden que non lles chova. Xa está listo o novo mural da pantalla en Xinzo, xusto a tempo para inaugurar as festas. Ao lado, nos baixos do Museo do Entroido, a Asociación da Pantalla carga a fariña no carro. En este carro tirado por nós, temos aproximadamente entre 400 e 500 kilos de fariña, máis toda que trae a xente, que son todo isto multiplicado por moito máis. O fareleiro é unha das citas máis tradicionais do Entroido de Xinzo, pero en orixe non se festexaba do mesmo xeito. Eu recordo de ir ao cole e ir cos bolsillos chos de fariñas e andar detrás das rapazas para botarlle, para darlle as fareladas, e chamábamos nós. E iso era común a todos os días, andábamos con esa broma casi todos os días, todo o Entroido andábamos ca fariña. Desde hai décadas xa o fareleiro concéntrase nun só día, o primeiro domingo do Entroido. É unha das citas máis loucas, pero tamén ten normas, ou cando menos recomendacións. O que non lle podes botar a xente a fariña nos ollos, nin na cara directamente. Ahora, tirala por encima e fazer un efecto, pues, bueno, como se fora unha cascada, un efecto así. Eso sí é bonito e é o que forma parte do rollo. Marca o arranque do ciclo do Entroido en Xinzo e aos veciños xa lles ferve o sangue só de pensalo. Para nós, Entroido é especial, é algo, vamos, que estamos esperando durante todo o ano e dicen que a felicidade non existe, que hai momentos felices e nós ahora mesmo somos felices. Aquí o reloxo que leva a conta do ano e este están agardando que chegue aos 10 últimos segundos para disparar o petardazo do Entroido. Aquí as campanadas, en vez de darlas ao 31, dámoslas cando comeza o fareleiro. E cando acaba o Entroido é cando realmente empeza o novo ano. Un costume que se incorporou hai pouco máis dunha década, pero que xa se converteu nunha nova tradición en Xinzo.